na cultura do mar, buscando paseos por museo, cando paseos por cualquier outro porto. E, bueno, para presentar a mostra, quixen que me acompañaron poetas, como sempre. Eu teño unha debilidade por a literatura. Non escribo, como di Manolo, non teño a sorte, ainda que de pequeniña dicía que iba a ser escritora, pero non escribo, pero sí que teño moito, moi en conta a literatura. Moitos cuadros están inspirados en poemas. É algo que me move moitísimo, non? Que me inspira moito. E entón, para acompañarme nas mostras, sempre teño a algún poeta. Hoxe teño a Xosé Iglesias, que acabo de coñecer. Xa nos coñecemos, pero non nos coñecemos físicamente. Coñezo e admiro moitísimo. E sei que estamos conectados. Convidei porque sei que estamos conectados. Estamos conectados polo amor ao mar, porque é un home que é mar totalmente. É auténtico. Que pode haber máis auténtico, que queira máis ao mar que un poeta mariñeiro. Entón, por eso que estuvera comigo nos Iglesias, que imos escoitar despois. Temos tamén Isidro Novo, que é un dos grandes poetas da nosa lingua, que ademais coida que ven a nosa lingua. Mima, ama, e a coida moito. É que ten unha voz que a min me tentola. É un poeta que recitando é único, é unha maravilla. E a parte deso, teño que... Bueno, tiña que estar en algunha das miñas exposicións, Isidro, porque o meu amigo é máis que amigo o meu irmán. Entón, tiña que estar aquí. Xa estivo nas cousas que inaugurei hai 20 anos, ou máis, 30, xa o tempo pasou. Cando eu tiña 20 anos, xa que máis. E agora, tiña moitas ganas de que viñan hasta aquí por eso, porque, como digo, é unha persona importante na miña vida. E logo están as contraiteiras de Muxía, porque, bueno, son mulleres de Muxía. Eu sempre falo das mulleres, sempre defendo as mulleres, sempre digo que teñen un papel importantísimo na nosa sociedade, que foron as que aguantaron o país. Hai moitos cadros que fan referencia a mulleres que as testas na cabeza que levaron o peixe de un lado a outro e fixeron que a tribo aguantara, que se convertera, que se collía para comer na casa, que se convertera no mercado e que pudéramos vivir disso. E nos trouxeron leite a casa, nos trouxeron perzas, nos trouxeron millo, e con eso nos criaron e demais. E así foi para adiante a tribo. Entón, as mulleres sempre están moi presentes en mí. E elas son mulleres de Muxía. Polo tanto, son a miña xente. Como son a miña xente, pedía que estuveran aquí acompañando. E nada máis, decir que gracias a todos e que, como non podía ser de outra maneira, a miña humilde obra quero dedicarle a María Lavandeira que está aí, que é a neira Antón Mozo, e Roberto Mozo. E nada máis. Tocar a bujina. Para presentar ese seguro, está bonito. Bueno, quería darte os parabéns, porque, además de parte de todo o mundo de más, porque a verdade é que a tua obra é unha obra innovadora, tes uns cuadros preciosos, e que espero que, igual que nós somos poetas do mar, que ti seas reconocida a través da historia como a gran pintora do mar, que te lo que ser, porque estes dibuxos nunca os vi na miña vida, estes cuadros son unha preciosidade. E darche os parabéns tamén por incluir en eles a bobina, este instrumento tan galego, non? Que se vai perdendo. Como ti ben decías, na nosa tradición estuvo presente cando as peixeiras andaban a vender peixe por aí, eu non cheguei a velo. E nós na Coruña estamos intentando recuperar este son. Vou ler dous poemas. Un deles precisamente titúlase O Bruar da Bobina, que fala sobre o son que produce este instrumento. Vou tocar dúas veces, vou tocar antes e vou tocar despois. Vale. Bueno, O Bruar da Bobina, o son do océano. O bruar da bobina. Trebio silencio nas entrañas do ar. Aspirada acústica transfire os ecos do océano e fondea o ritmo liquidal nos tímpanos que se visten d'antano. Un idioma de sereas resoa nas cavernas do tempo e nós vibramos coa arquitectura sonora arrecendendo o cheiro do mar. Lonxe ou preto.
só abominan por ti. E agora vou ler un segundo poema que rematei esta semana. Decirvos que son un mariñeiro, levo desde as 3:30 en pé. O meu barco está na Coruña, chamase o primeiro Villar, e quero dende o mar dignificar a nosa profesión. As bobinas, non sei se volverán a sonar nas peixerías, o que está claro que, como dixo o Vicky, a nosa profesión de mariñeiro, que eu tanto amo, está degradándose completamente. Temos un cáncer que se chama Unión Europea, que quere acabar ca flota. Na Coruña, de 200 barcos do Gran Sol, quedan 6 barcos. Ora que remataron ca flota de Baixura, veñen directamente a flota de Baixura. Barquiños como o meu, que salimos todos os días ao mar, e que queremos vivir dignamente da nosa profesión. Este poema chamase Loita, e vou nos traer aquí. E di así: remo, e remo, e máis remo. Nací estrobos e toletes neste imperio atlántico. Nacións de home, nacións de homes baixo ronseis da lúa. Estelas de fé enraizadas no océano. Salseiros no horizonte e amuras abertas. En as mans encuidadas o remo. E valor nos mastros adormecidos na amargura da néboa. Brúan as bobinas exiliadas no desterro. Roubáronos o mar nesta patria de navíos, nesta terra de cardumes mutilados no silencio, na firma dun papel asignado na borraseira. Remo, e remo, e máis remo, con xercia firme o noso lento, proas en loita bocando na invernía, no peito a liberdade dos rumbos, nos brazos a forza para os remos. O velame da corase entoará o hino da victoria. No ceo voan as gaivotas, pescan os mascatos. En os ecos do medo pregoarán as bubinas. Ninguén manda en nos máis que o vento. Medra mar! Gracias. Boas tardes. Para min é un honor, unha satisfacción vir convidado á inauguración de calquera mostra de Vicky Rimadulla, persoa que quero moitísimo desde hai moitos anos, como a Rolando e a Corcón. Bueno, eu supoño que aquí en Vimianzo poderedes disfrutar, como disfrutei un seu día en Lugo, dunha exposición que fixo a vida, vou ser as primeiras que fixo na súa vida, todo o que fai está cheo de vitalidade, é unha maneira de vitalizar o mar. Bueno, eu vou ler dous poemas, un moi antigo, que incluso ten palabras arcaicas, pero creo que as colleredes polo seu sentido, un poema que se chama Memoria do Mar Meu, e despois vou ler outro dunha obra que ainda teño inédita, que ademais é bastante urbana, que se titula Praia Portuaria. Memoria do Mar Meu, xa digo, ten algunhas palabras que o mellor non son moi usuais, pero que as colleredes con o seu sentido. Di así: con saudade a lento canso, pola rúa chuviosa, co sorriso morto no azougue memorento, branco soño dun silván cuspe, luzada brillante ante un solo obese. Sinto, penso, calo, digo, case canto, que un fose río, cando me chega so sangue, de deudinando vento, escoito quedo o teu recendo salgado, que me berra arrizado de tan longe. Soño me vendo de titán de escura forcia, bruando contra a fronte lembradora do cai, contra os cadrelos das naus pequenas que levan nome de noiva, contra os gromos dos seos das doncelas que amornan na virmiriana as súas primaverais paixóns,
contra aquela fulvarea que por deleve no te huile vin fuche estrello. Soño me sentindo ar batindo en ti para roubar chocheiro mentre saluga te alumiñas parlando ardoras que tingan de asuras noites mentre sigo por esta rúa saudosa sen remate onde non se sente a canilonga tentando de arca a couso nin a Marusía que anuncio teu baite nin tampouco berimbau de calmaría que fai compaños esteos polos que logran quere aganchar unha cantiga soedosa. Miña alma seiga ser mareira, maria non deixarse a ronsel nos xametes da auga, e maria ser nau aguinada no vento mudo que viaxa polo gris revolto os mundenos. Sigo a ser mar, maria que aquelonte xa non sexa máis unha fimbria de escuma nena guardada nunha causera de arxentino escamado, un pouco amarela polo arredado da lembranza. Este poema é un pouco nostálxico porque miña ascendencia é da Mariña de Viveiro. Eu nací en Lugo, xa, pero bueno, teño aínda non sei o mar metido en min, de vez en cando pois tiro do que haberá detrás desa montaña, dirá o mar, non? Pero Lugo está a 100 km. Ben, praia portuaria. Na área milla, a carón de pedras de feminina redondez, contemplando o brullante respirar de relós e carne e olos e o verido alba dos cadáveres das estrelamares, compartindo quietude con paps de cigarro anacos de maroma, veciño de envases e envolturas dos máis variados baldeiros, escoitas o muar do barco aprobando a mar afora como vaca pousona seguido da corte, e ves entre as ondas mansas da beira como se arrandea o paio o carozo dunha golpe. Recende a sal e unha miaxa aos mexos, pero hai un estar amável e a alma séntese acougada mirando o seu reflexo na dañada luz do sol.